Empezamos no 2010, se non me equivoco. Bueno, pero xa con encontros anteriormente, no 2009 creo que foi. Logo, no 2010, empezamos co Círculo Poético Aberto e agora está chegando o momento de rematar. Xa son moitos anos facendo aquí este acto, entón, pois, este é o penúltimo acto que facemos como Círculo Poético Aberto. Próximo mes de novembro, Manuel, o próximo mes de novembro rematamos o Círculo Poético Aberto. Non vai haber máis Círculos Poéticos Abertos. Faremos a despedida. Entón faremos unha despedida. Do propio. Agardamos que para o próximo mes pois xa veñan moitos amigos para despedir este acto. Todo que empeza ten que rematar en algún momento e a este acto pois chegou o momento de acabar. Ben, pois vamos a comenzar e hoxe, como penúltimo día do círculo, pois mira, temos a sorte de contar con dous músicos. Un deles tamén é poeta. Unha é Paula, que nos vai a tocar, é pianista, que é a primeira vez que ven. Agardo que estea no final do círculo, no día que fagamos a despedida. E por outro lado temos, bueno, Paula é de Vigo, non? É de aquí, ben, Paula é de Vigo. E por outra banda temos a Xosé Peixoto, que xa ten estado connosco, nesta ocasión só, como outras veces que tamén estado só, ten estado cos colegas de a Silencio a Gaveta, con Tiago, etc. Non? Pero hoxe ven só. Xe creo que é a segunda vez que ven só. O segundo ou terceira, sí, por aí. Ben, pois tamén nos vai a tocar unhas peciñas coa guitarra e se quer tamén recita algún poema. E para recitar temos a Manuel Blanco Rivas e podemos ir xa nesa orden. Podemos ir nesa orden. Logo pode ir non sei. Manolo Pipas, tes moita presa? Non? Bueno, pois podes ir despois. O que pasa que vamos ver cantos poetas somos. Manuel e despois nos po finale. Bueno, Alexandre tamén. Ben, bueno, pois Manuel Blanco Rivas de primeiro, Manolo Pipas de segundo, Alexandre. Para que non coñeza, Liquito ten unha forma de recitar moi particular que eu non podo intentar nin imitar sequera. Entón, vou facer o esforzo e a ver se me achego algo. Entón, estes son poemas publicados na revista Piollo de Porto hai principios dos 80, unha cousa así. Entón, a ver que tal me sae. Salta a máscara da macenta, pula por detrás do ollar. A esbreidão, como compañera xupa, a escuridão ocultar a opacidade. E xa só a tumba, a dita ainda lle dará a claridade, e nunca é traiçoeira. Mas proposto, daquilo que se esconde como unha fuga para frente, na matina, como as improvisações vibrantes, que se ven identificadores de unha prelle de caganeiras satíricas que embalan rumores escamoteados alén da capa cinzenta, quizá a mascarilla. Aquel que se esconderá a teimosía farfallenta dunha liberdade clandestina mascarada como seres que pensamos teimosos por desesarmos sermos libres das agarras, perscrutando alguna claridade. E o seguinte está titulado Traición a dois. Naquela esquina sibilábanse e dois trabuiteiros vociferaban as súas poeiras. O menos afoito preguntaba ao outro: xa foste traído? E aquele outro pasmado que xía: xa non teño nada para ser traído. Non veñas con diversas, as palabras traen, como sabes. Ora, entón non pensas que sei para trair? Xa faxo há moito tempo, dicía,
e desde aquel tempo en que se brotaba as primeiras humildades libidinosas antes de ser concebido. E outro insistía, entón, es aínda traído, asnaba outro. Mas pola esquina, o intersectado dicíalle, ensíname a trair, mas que cesa antes de nacer. Eu já morri, quase concluía. A que conversa na esquina murmuraba quen atravesaba a tal esquina. Virgilio de Quito.